Son o Correo Cristian Viqueira e preséntovos o Carnaval de Enreis. Atención, señores, digan todos comigo unha voz. Viva señora Santiago Taboada como residente e natural desta parroquia. Viva! Toda a xente que admira e rodea. Viva! Quen é o dueño da casa esta? Quen é o dueño da casa? A luz non subeu nada nos últimos 10 anos. Non subeu nada. Nada pouco. Entonces, ou nos quere deixar tirar o poste, ou senón ten que pagar o Ai, pero a multa xa teño a Bueno, cal quere que lle saquemos? O bo ou o malo? Nin malo Vamos a sacar o de madeira. Teñen que estar os dous. Bueno, usted fírmeme aquí, eh. No. Fírmeme aquí e sigue. Eu non firmo. Como que non firma? Non sei firmar. Saca, saca isto. Na leva, na leva, na leva. Poñemos un de madeira, mellor. Dalle ao poste, venga. Uno, dos, tres. Benvidos ao Entroido Ferda Crois. Atención, señores, digan todos comigo unha voz. Viva el señor Maldré, Manuel Aldré, en compañía de su familia, como natural de San Martiño de Lis y residente de esta parroquia. ¡Viva! Máximo caballista de nuestra comarca. ¡Viva! ¡Viva la gente su mayor aprecio que admira y rodea! Carnavales nadie quere axudar, pero mesmo na hora de picar. Queremos as festas e queremos bailar, acórdanse, veciños, que temos que pagar. Como vai ese coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. Como vai ese coro, como se menea. Desde aquí, desde Angrois, 2017, no Entroido, a Charanga os Galácticos, mandámoslle un saludo pa toda a audiencia que este mirando este vídeo. Te quiero, te Boas noites, aquí estamos celebrando o noso entroido. Facémolo como mellor sabemos, alegrándovos un pouco a todos. Todo un ano esperando por esta bonita tradición. Despois de tanto traballo, reunimos distintas xeracións. Iso é o máis bonito, pasar o día cos veciños. Mentres uns están charlando, outros están tomando un viño. Chegou o momento do día de poñernos a reflexionar e tratar algúns temas dos que temos que arranxar. Eu estou moi indignado coa xente que fai sufrir, sexa maltratando a moza ou amenazando todo un país. Outro problema que nos preocupa é o cambio do tempo. Pouco máis imos á praia en pleno mes de decembro. Isto sí que nos jodeu, mira ti que carallada. Este ano as castañas fúmolas comer á praia. A este cambio climático non lle temos que facer, señores. Como di o refrán, han de vir tempos mellores. Preparádevos, xentiña, que detrás veñen os xenerais. E despois dun longo ano traen moitas historias máis. Moitas gracias, compañero, por este día me aguantar. Eu enriba desta besta os xenerais vou escoitar. Ole! Ole! Tócanos a nolo turno. Xa vale de tanta traula. Tiña ganas de falar contigo e soltarche unha tras outra. Non me toquen os collons, que xa están bastante amasados por andar todo o día na pepita do carallo. Non me das pena ningunha. Eu xa te tiña avisado de que montar unha vez ao ano non é o máis recomendado. Cada un monta no que pode e non me gusta la aldea. Prefiro montar na moto que non se me pon a relinchar. Aínda bo é que o recoñeces, que non che gusta alardear. Calquer día ca moto no monte, un cazador t'ha de peineirar. Deixa de mirar pra mí e mira máis por todos, que como non cambien as cousas, ímonos a volver tolos. Como eres tan guapo, escúsote mirar. Fago como os do goberno, solo tendo a traballar. Aínda por riba son lentos, un puto ano pra pactar, e agora teñen problemas que non saben solucionar. A solución non é fácil, hai moito que solucionar, e sobre todo un par de pavóns que deberíamos de apartar. E non teñen nin idea de como se fan as cousas. Se fora un político, cambiaría unha letra ás outras. Estaríamos perdidos, o mundo iríase á merda. Seguro que facías a casa sen pedir a licencia. Quítate do meu camiño, deixa paso aos seguintes. Eu vou ir para a cantina, que estou cansado de oírte. Teño ganas dun cubata, vasme ter que invitar. Marcharemos os dous logo, que xa empezamos a cheirar. A ti quería teu filla, dixéronme que andas ocupado, pois tes moito que currar. Fai falta traballar moito pa chegar donde eu cheguei. cartos, fago cartos como rei. Xa que tes tantos cartos, fai unha boa acción e axuda a un amigo que non está na mesma situación. Polo que nela se entende, sin un can debes andar, pois pa vir no carnaval as botas tuvéronche que prestar. Vamos a deixar o tema, que dá moito disgusto, que hai moitas alegrías que hai que celebrar con moito gusto. Tes toda a razón, amigo. Angrois está renovado. Disfrutemos do campo da festa recién inaugurado. Xa temos local social e unha nova cantina. Solo falta que arrime a xente como fai na Chantarina. Ahora toca forrar los traxes do carnaval, que sitio pa guardalos temos no local social. O sitio está reservado pa chocolate e gusanitos. Este ano veu Papá Noel, donde no había donde meter tanto regalito. Asociación bastante aguanta. Cunha veciña hubo pelea. Non me pongas berlinesas, que el coche me vas a trunzar. A asociación debe ter un bo amigo pa non asfaltar os camiños. Carallo pa presidente que lle fan moito cariño. Adiante, compañeiro, aquí solo vas quedar. Non me fales desos temas, que son moi malos de tratar. Pois eu marcho contigo e non me fales da asociación, é que entre a miña compañeira e que meta máis presión. Aquí estamos xeneral, o entroido imos pechar. Despois de un día largo, tócanos pelexar. Foi un día axetreado, non tivemos tempo a nada. Nen sequera miramos o móvil pa botar unha whatsappeada. Se che digo a verdade, non o botei nada de menos. Ás veces xa cansa que me liguen tantos nenos. Mira que eres trapalleira, que carallo vas ligar se non atopas quen te queira en toda a parroquia de Sar. Non me seas fanfarrón e deixa esa chulería, que tiveches moita sorte de que te quixese unha de Santa Lucía. A culpa non foi miña, falemos de presente, que me poño colorado aquí diante desta fermosa xente. Esta xente non se asusta. Os de Angrois somos che duros. E logo estades os do Mourazón, que non falades nin un duro. Tócalle o carallo. Ti aínda eres moi noviña e non te poñas tanto fota, que cando eu dou as chaparretas donas no cu e máis na pota. Non sei se te daches conta de que non falamos nada serio. Os contos desta aldea xa non son ningún misterio. Os tempos están cheos de noticias, para eso está o telediario. A xente aquí veu a beber e rir, que eso non o fan tan a diario. É que todos os días están cheos de disgustos. Cando chega o carnaval, eso sí que dá gusto. Todos son noticias malas que nos teñen amargados. Como sigamos a este paso, vólvenos máis que taladrados. Marcho moi disgustada, pero con unha condición: seguir discutindo para o ano e meterlle máis presión. Para o ano volveremos con orgullo e moito traballo, pero como non se anima a xente,. Querida amiga Rocío, esto volve ir ao carallo. Xuntemos as espadas, como manda a tradición. Que viva a carallada e o carnaval de Angrois. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva la columna brillante, volante y rodante de Santa María la Mayor y Real de Sar! Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Viva nuestro director y directora, su simpático coro, así como nuestros correos generales, carrozas, comparsas y carallada. Ganas de cantar, espero que vos guste, nos vamos a intentar. Cambiaron moitos tempos a forma de ligar, o método de vida, a canción do carnaval. Xa temos campo novo, xa temos un local, faltan esas mesillas pa que esto mole máis. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. Tocou un pellizquiño na parroquia de Sar, tocou un pellizquiño e todos a bailar. Pasaban os veciños, todos a torear, dixeron que xa é hora para ir a cobrar. A nosa asociación chamounos a atención, gastamos luz e auga, gastamos a montón. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. Pero os carnavales nadie quere axudar, pero mesmo á hora de picar, que queremos as mesas e queremos bailar, acórdanse, veciños, que temos que pagar. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras. O Guapanite Noia, que mola mogollón, está o campo cheo, cara unha comisión. Faltan moitas cousas aínda por contar, deixamos todo o ano pa que haxa carnaval. Como baila este coro, como se menea, veñen os caixeiros, sacade as carteiras.